Hola a todos y todas, aquí desde Telemirandas. O pasado 3 de novembro, a borrasca Ciarán azotou Galicia con fortes precipitacións e rachas de vento de 150 km por hora. ¡Mamá! ¡Si parecía 500 por hora! Con Neares aconteceu algo extraordinario. Unha árbore foi derribada por os fortes ventos en o parque de Rosalía de Castro. E que vamos facer agora sen sombra en Ibera? Conectamos en directo con nosos corresponsais. Así quedou o árbore totalmente destrozado. Pero isto non é todo. Prestade moita atención. As ramas do árbore aparecieron moitos peixes. Como chegaron, mano? Pero si aquí no hay peixes voadores. No se sabe, todo es un misterio. Os informaremos si hay más noticias. Muchas gracias, compañeros. Imos agora cunha noticia de ámbito nacional. Onte, os habitantes de Barcelona quedaron atónitos cando se ergueron e saíron das casas pola mañá. Atoparon o ceo cheo de paraguas de distintas cores. Non sabían por que pasara aquilo. Parece ser que houve unha borrasca moi forte e un vento furacanado. Arrincou os paraguas das mans da xente que ía pola rúa deixando as persoas estupefactas sen poder facer nada por recuperarlos. Imos ver como son las rúas. Conectamos con nosos corresponsais que están ali. Boa tarde, desde Barcelona. Imos preguntar a este home. Boa tarde, señor. Onde vai o seu paraguas? Pois a última vez por unha tabla por un río da Sagrada Familia. Moitas grazas. De nada. Hola, señora. Vostede que opina desta situación? Eu estou encantada, porque con tantos paraguas no ceo, xa non os precisamos na terra. Moitas grazas. De nada. Señor, señor, unha pregunta. Como pasou esta noite coa borrasca? Eu non me esperé de nada. Dormí con unha pedra. Moito grande, señor. De nada. Como poden ver, é un pequeno xa má pesa. E agora devolvemos a conexión a restar. E así foi que a cidade de Barcelona quedou con todo de paraguas. E agora damos paso a publicidade.
Vai frío, vai calor. Vai frío, vai calor. Non sei que levar. Queres saber o tempo que vai facer antes de sair da tua casa? Agora a música do tempo é a tua solución. Vai, vai frío, vai calor. Vai frío, vai calor. Pola música do tempo. Vai frío, vai calor. Está chovendo. Concede os palau. Ai, pero no vai calor. Pola música do tempo. Vai frío, vai calor. Está nevando, ponete os gorras. Bola mágica do tempo. Vai frío, vai calor. Vai frío. Adiós, amigo. Bola mágica do tempo. Vai frío, vai calor. Vai calor. Vamos a praia. Bravo. Bravo. Vamos. Marca bola mágica do tempo. Non te arrepentirás. Vai frío, vai calor. Vai frío, vai calor. Hola, rapaces. Hoxe estou en Luxemburgo porque a presidenta comunicounos que ten algo moi importante que dicirnos. Queredes saber que conectamos co Parlamento. Bo día a todos e todas. Hoxe estou aquí para informarvos de que Luxemburgo está moi canso de que Países Baixos le dan un copiando as cores da nosa bandeira. Creemos que chegou o momento de poñerlle unha solución. Propoñemos a Países Baixos, no que no país no que dentro de 3 días faga sol, poderá utilizar as cores azul, vermella e branca na súa bandeira. O outro país terá que elixir outras cores. Presidenta, cree que Países Baixos aceptará o reto? Creo que sí, xa que todo o mundo confunde as cores da nosa bandeira e non queremos seguir así. Presidenta, unha pregunta máis. Non respondo máis preguntas. Adeus. Majestade, leu o seu xornal? Xa sabes que non. Eu non perdo tempo niso. Ademais, hoxe teño unha sesión de masaxes e un torneo de pádel. Pero é que a presidenta de Luxemburgo retou a Países Baixos polas cores da bandeira. Pierre, pero ti non sabes que Países Baixos é unha monarquía parlamentaria. Aquí o rei non ten poder. Terás que falar coa presidenta. Déixame descansar, anda. Bo día, podo falar coa presidenta? Sí, son eu. Que pasou? Son Pierre. Chamo do Palacio Real porque, lendo o xornal de hoxe, vin que Luxemburgo retou a Países Baixos polas cores da bandeira. Agora mesmo colle o xornal. Moitas grazas, Pierre. Increíble, teño que falar con alguén que saiba moito sobre o clima. Hola, son a presidente de Países Baixos. Ti és Roberto Caldeiro? Caldeiro, non. Eu son Roberto Brasero, a persoa que máis sabe do tempo. Ben, o caso é que Luxemburgo retou a Países Baixos no que o país que dentro de 3 días faga sol se o que se quede coas coles da bandeira. Ti crees que choverán Países Baixos dentro de 3 días? En que parte Países Baixos? Pois en todo o país. Pero iso é casi imposible. Pode chover moito, pero en cada parte de Países Baixos é moi complicado. Igual que en Luxemburgo. É moi pouco probable que vaya sol en todas as partes de Luxemburgo. Parece un reto absurdo. Estes luxemburgueses falarei con o meu gabinete para tomar unha decisión. Equipo, temos que tomar unha decisión sobre este reto absurdo das bandeiras. Países Baixos non quere renunciar aos colores da bandeira, pero tampouco queremos levarnos mal con Luxemburgo, xa que comerciamos moito con eles. Non sei que solución podemos ter. E se cambiamos unha das cores da nosa bandeira? As cores non son tan importantes. Como que non? O vermello simboliza as persoas que conseguiron que Países Baixos sexan país. O branco, a paz, e o azul, os mares europeos. Non sei por que hai tanto problema. Ademais, as cores da nosa bandeira son máis oscuras. Non son iguais. Xa o teño. E se facemos unha votación? Podemos ver se facemos o reto de Luxemburgo ou se cambiamos as cores da nosa bandeira. Gústame a idea.
E ti, que nos estás a ver, queres votar, pois busca un rapaz de sexto no patio e dalle a túa opinión. E agora damos paso a publicidade. Mirando Mar, colecciona experiencias. Por fin vacacións, despois de tanto traballo. Outro ano máis volvemos a confiar no cruceiro Mirando Mar. Benvidos ao cruceiro Mirando Mar. Bienvenidos al crucero Mirando Mar. Welcome to the Mirando Mar Cruise. Bienvenido a la cruise Mirando Mar. No hace falta que consultes tu tiempo para viajar. Las tus vacaciones no dependerán de la meteorología. En los días de lluvia podrán gozar de los mileiros de servicios que ofrecemos a bordo de nuestro barco. Disfruta de uno de los mejores cócteles del mundo. A nuestro famoso Chilimburg. Seguro que repetirás. Saborea os nosos platos con a marca Galicia, a miña terra, está moi presente. Quén se pode resistir ao polvo da galega e unhas ameixas da nosa ría? Non deixes de facer deporte nas túas vacacións. A nosa xinaxe será tú gran aliado. Se o que queres é relaxar e desconectar, desfrutas das nosas piscinas climatizadas e dos nosos circuitos de spa. E reserva sesións de beleza ou masaxe. Se prefires diversión, poderás visitar a nosa sala gamers coas consolas máis novas do mercado. Ou pasar un bo rato no casino. E pola noite, disfruta dos nosos espectáculos e mellores shows do noso club. Te esperamos. E os días máis solleiros aproveitaremos para visitar os paisaxes naturais máis indescriptibles ao redor de Europa. Que quedarán grabados na nosa retina para sempre. Visitaremos os fiordos noruegos, obra maestra da natureza. Linguas de mar que se adentran na costa, inundando valles onde antaño só había glaciares. Contemplaremos a aurora boreal desde Reykjavik, bordo do noso cruceiro, disfrutando dun dos fenómenos naturais máis bonitos do mundo. Da igual o tempo, o lugar ou a estación que viaxar a bordo do cruceiro Mirando Mar sempre será a mellor opción. E agora as novas deportivas. Borrascas traen grandes ondas a Ares. Centos de surfistas visitan a praia de Ares. A detener a la práctica surf en Ares. Desde a última borrasca, hai olas de 3 metros. Dale a medio toda a playa. O mellor é o pico de... Ali. Viste este año o Party Classic celebra sonares? Sí. Hay unos tubos impresionantes. Que había vida en Marte dun
partido de fútbol marcado por un diluvio. No Tour de Francia, as chuvias provocan unha caída dun ciclista. Para os Xogos Olímpicos de París 2024, haberá como novidades a desaparición do snowboarding a consecuencia do cambio climático e será oficial o tenis de mesa sobre xeo e os malabares con lume. O surfista español Marc Rolin lloró que sufrió unha onda de 31 metros mentras nevaba. Noutra orden de cousas, un tsunami fai destrozos nos campos de fútbol. Así o Bernabéu quedou sen céspede e sen portería e o Spotify Camp Nou quedou para o arrastre. O tempo está tolo e Usain Bolt se lesiona polas inundacións ao chegar á meta. No Rally de Andalucía, Namdev emborcou o seu coche polos fortes vendavais. E finalmente, un árbitro no medio dun partido de waterpolo rouba o balón en cesta desde media cancha. A continuación, conectaremos con nenos e nenas do tempo, que nos informarán sobre o tempo que vai en Galicia. Adiante, comenzamos a conexión. Na provincia da Coruña tenemos choiva e teredes que sacar para hojas. As temperaturas serán frías ao longo de toda a semana, que tamén habla néboa. Soprará vento forte. Teremos forte marusía en toda a costa. Na provincia de Lugo, a temperatura será fría. Sacade gorros e bufandas a pasear. Soprará vento moderado. O ceo estará nublado durante varios días. Mar, tenemos una marusía moderada. En Pontevedra, o ceo estará con sol e nubes ao longo de toda a semana. Poderán ir ao parque a xogar sin problema. La temperatura será moderada. El vento soplará en la costa. En Orense irá mucho frío, con posibilidades de nevar. Pois como vai estar? As horas terán 60 minutos e os minutos 60 segundos. Vaya pregunta. Non me refiro ao tempo histórico, refiro ao tempo meteorológico. Xa sabes, o de que se chove, te mollas e encolles. Ah, claro, non me presión. Ven para aquí a Borrasca Mirandas. Vai haber moito vento. E horas máis grandes. Efectivamente, e agora os nosos compañeiros van vos dicir o tempo nas diferentes zonas de España. Na costa galega vai hacer moito fresquino, así que levar un chubasqueiro que o Nadal está preto e non hai que enfermar. Polo interior de Galicia vai facer frío, levade gorro, que senón van se vos enfriar as orellas. Pois non te digo a montaña, allí van a ter frío ata los bonicos de neve. Pola cornisa cantábrica, pase igual que na costa galega, de levade chubasqueiros e ides para ali.
Na cordilleira cantábrica e nos Pirineos, os bonecos de neve van ter que bailar para entrar en calor. Meseta norte, o frío vai ser generalizado. Sin embargo, na zona de Levante non pasarán tanto frío, aínda que o chubasqueiro non se libra. Pasará igual la submeseta sur a levar chubasqueiro, porque a calor da pasada semana van ser historia. En o sur máis do mesmo. En las Canarias vai ir moito calor. Recordade, aunque no mapa este preto da península, as Illas Canarias están moito máis ao sur. As Illas Baleares sí que aparecen onde están, por iso vais a ver afectadas por esta ola de frío. En zona de Melilla os chubasqueiros van a estar de moda. En Galicia a xente comenzará a ter aletas como os peixes, xa que vai chover moitísimo. Ademais, en zonas por entre dos 400 metros no interior poderase xogar a facer bonecos de neve, xa que vai nevar. Polo resto do norte peninsular a situación será parecida. Moita chuvia si que collede o paraguas e a canoa que vai ser necesarios. Ademais, nevará por arriba de 300 metros, así que moito ollo co coche. Claro, recordade, con mal tempo, precaución, amigo conductor, e con bo tempo tamén. Na submeseta norte habrá nevadas generalizadas, senda que non nevará tanto, xa que a cordilleira cantábrica reterá precipitación. Nos grandes sistemas montañosos, sen embargo, a nevada será máis intensa. Submeseta sur, as precipitacións apenas chegará, así que o ceo estará nubrado. Sin embargo, polo levante verá chuvia, así que coidado para o. Polo sur, o paraugas non vai ser necesario, pero as cadeas no coche sí, xa que o relevo do terreo fará a súa marcha e nevará nas cordilleiras béticas. En Ceuta e Melilla, os nevados non como nas Illas Canarias. Xa te digo, vaya sol que va a facer nas Islas Canarias. O sol va a facer o seu traballo con unha sonrisa de orella a orella. Vaya dentes nos verán que sentase que se leaba todos os días. E os Baleares o sol vai xogar as agochadas, se nadie vai antojar. De feito, choverá. E por se queredes viaxar, o tempo en Europa. Hola, chamámonos Lois e Pedro, que vamos a facer un informativo sobre o tempo en Portugal. Nestes últimos días en Portugal deixaron as temperaturas e verán vos churrascos. E a venta alcanzará 120 km por hora. Na vindeira semana a temperatura subirá. Ya que terminan os informativos. Buenos días, chavales e chavalas. Eu chamo-me Luca, este é o meu compañeiro Oliver. Hoxe en Andorra fai 7 grados. As máximas temperaturas son de 10 grados e as mínimas de 0 centígrados. Os deixo con o meu compañeiro Oliver. Moitas gracias, Luca. Hoxe en Andorra está chovendo e hace un pouco de frío. Os próximos días serán temperaturas baixas e llevar chubasqueros e ropa quente. Buenos días, amigos, chamámonos Martina y Jardina. Nos vamos a informar del tiempo de Francia. En estos últimos días subieron varios churrascos, algún ovocito. Las temperaturas están bajando y están siendo de 8 a 10 grados. Buenos días, chavales. Estos días en Países Baixos va muy frío. Caerán algunos churrascos causados por el ciclón bomba. O vento era fuerte y probablemente nos próximos días caiga alguna xeada. Ata aquí o noso informativo. Moitas gracias por a vosa atención. Agora os deixamos unhas fotografías dos nosos espectadores. Ata a próxima.